quien manda e, por lo tanto, ao goberno. Vostedes reducen a democracia a unha mera ilusión de consentimento. O pobo consinte, pero isto non é participación. E esta é a razón de que entendan a participación como unha dádiva do sistema establecido, e de que reduzcan a democracia a posibilidade de elixir na práctica cada 4 anos. E por iso, abordan a participación como unha mera impostura, e así o fan nesta proposición de lei. Chegan vostedes ao absurdo de presentar unha iniciativa sobre participación cidadá sen ter permitido que a cidadanía participara na súa elaboración. Unha increíble contradición, unha proposición que non foi sometida a consideración do tecido social, que non conta coas achegas das organizacións cívicas nin colectivos veciñais. Unha lei de participación que en sí mesmo é a antítese da participación. É moi curioso. Eu onte á noite asomeime a esa ventá dixital da web do Parlamento chamada Lexisla con nós. E saben vostedes cantas achegas tiña esta proposición de lei? Cero. Cero achegas, cero opinións, cero colaboracións. Ese é o cerne da cuestión. O proceso da participación é tamén deliberativo no seu orixen. Pero ademais estamos diante dunha lei tremendamente pobre e carente de ambición democrática. Unha proposición que se resume en 4 títulos. Un primeiro sobre as iniciativas legislativas populares, que o único que fai é recoller a modificación da lei do 88 xa aprobada neste Parlamento e que, polo tanto, o que pretende é actualizar o número mínimo de asignaturas exixido. Un segundo título sobre a posibilidade de que os cidadáns fagan achegas na elaboración das leis, algo que xa existe e cos resultados que acabo de mencionar na web do Parlamento. Un título terceiro sobre a posibilidade de que os grupos con representación no Parlamento asuman as proposicións non de lei presentadas polos cidadáns que acaden 2.500 firmas de apoio, algo que os grupos de oposición xa facemos de cotío sen poñer ningún tipo de límite de asignaturas. E un título cuarto sobre a posibilidade de que os cidadáns presenten preguntas ao goberno. E xa sabemos todos como responde ás preguntas este goberno, especialmente o seu presidente. Son respostas absolutamente brillantes e clarificadoras. Nada concreto, polo tanto, só unha visión institucionalizada e adaptada ao funcionamento dun Parlamento acartonado e fosilizado da participación. E non o tomen como un desprecio, non o pretendo. É un Parlamento reducido a un simple ritual democrático. E iso é o que asistimos sesión tras sesión. Que garantiza nesta norma que unha norma aprobada no propio Parlamento se leve a cabo e, polo tanto, se execute? Nada de nada. Que garantiza que unha pregunta realizada sexa contestada? Nada de nada. Unha lei que emite, por outra banda, a abordar e afondar e tratar as cuestións verdadeiramente fundamentais. Non aborda mecanismos para artellar orzamentos autonómicos participativos, por exemplo. É no diñeiro, na cuestión económica, onde a participación é fundamental, porque é co recursos co que se garante os dereitos da cidadanía. Non aborda as necesarias consultas populares, como se poden modificar cuestións de relevancia para a cidadanía sen que esta sexa consultada, por exemplo, na cuestión de modificar a política lingüística do noso país sin que se faga unha consulta popular. Non aborda as audiencias públicas para que as persoas de relevancia ou calquer cidadán ou calquera colectivo poda comparecer en pleno ou en comisión, participando a título representativo tamén do colectivo que representa. Non aborda a participación da cidadanía na avaliación das políticas públicas. Que capacidade ten a cidadanía de participar nesa avaliación? Hoxe mesmo, Alternativa Galega de Esquerra, dentro das enmendas presentadas a esa chamada lei do goberno, intentou, pretendeu que se creara un Consello Cidadá onde as modificacións legislativas que afectan a cidadanía foran sometidas evidentemente a consideración e a informe. Pero non hai verdadeiramente intención de que a cidadanía participe dende a base. Non entra esta proposición non de lei en impulsar medidas para o fomento da participación. Non se trata mente a participación dunha declaración de intencións. A participación non se dá no baleiro.
A participación precisa de formación, a ciudadanía para participar precisa de formación y precisa de información y, por lo tanto, de canais que favorezcan esa participación. A participación precisa de sensibilización, también de campañas de sensibilización. A participación precisa medidas de apoyo a accesibilidad. ¿Qué capacidad de participación tiene un ciudadano que se ergue a 6 de la mañana y llega a su casa a 12 de la noche después de una jornada laboral extenuante y con un salario de miseria? Poco más que irse a cama, es lo que se queda. No aborda el establecimiento de convenios con entidades e instituciones, no aborda mesmo a creación de órganos de asesoramiento y apoyo técnico para a participación, no aborda nada porque es una mera declaración de intenciones, un simple ejercicio de, digamos, publicidad y propaganda, que es lo que hace este gobierno. Enténdese, por lo tanto, a participación como una impostura que agocha. Agoche, eso sí, o que é a verdadeira cultura democrática e cultura participativa, que precisa de accións concretas e moi ben definidas. Todos sabemos o que implica nun concello elaborar un verdadeiro regulamento de participación cidadá en contacto co tecido veciñal e o que eso implica. Pero eso desborda, evidentemente, as intencións deste goberno. Unha democracia, polo tanto, sen participación, como a que temos hoxe en día, é unha ilusión democrática, o que se prefiren, é unha burda, digamos, oligarquía. Porque é realmente o que pretende esta proposición non de lei, seguir permitindo que as élites dirixan o povo sin que o povo poda participar na toma de decisións que verdadeiramente lles afecta. Se esta iniciativa recolle a idea que ten o Partido Popular de democracia e, polo tanto, de participación, é unha idea verdadeiramente pobre. Dende logo, esta proposición non de lei non aporta realmente nada nesta materia e nin tan siquera alcanza aquilo que Hegel denominaba o reformismo social preventivo. Parécese máis a unha tomadeiro de pelo generalizada, que é o que habitualmente fai o Partido Popular. Remato celebrando, igual que empecé, que o señor Puy mencionara Rousseau, pero o realmente triste é que se cite a Rousseau cando o que está a facer o Partido Popular é rachar, voar polos aires a mínima base dun contrato social defendible, porque o que se está a gobernar é en contra das necesidades e dos dereitos da cidadanía. Polo tanto, muden as súas políticas e gobernen ao servicio do povo. Asuman que son vostedes simplemente o poder constituído gracias e co dereito do poder constituinte do povo. Sirvan ao povo, o povo que máis ordena, e deixense de facer publicidade e propaganda. Máis nada. Moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Grupo Socialista, señor Méndez Romeu.